E aquí non estamos falando por poniéndolle un minuto nin tres, podemos falar hasta mañá. E a diferencia do que pasou anteriormente. Non lle vou a dar un minuto, vou a dar o tempo que necesite. Eu durante 4 anos non podín eu, nin a muller moitos conselleiros, facer experimentos, levantaba o pleno e marchaba. Aquí é diferente. Aquí é máis responsable. Xa non está facendo nin robos, nin robos, nin preguntas. Aquí traballas diferentemente. Aquí escuitas todo. Aquí traballas diferentemente. Aquí escuitas todo. Aquí traballas diferentemente. Aquí escuitas todo. Non ten a palabra, señor Millán. Non ten usted a palabra. Hai algún robo a preguntar máis? Hai robo. Usted fixo o robo. Fixo o robo. Hai algún robo máis? Xa lle dixen que lle va a contestar a cada unha das cousas por escrito. Por lo tanto, se non hai máis robo, se levanta a sesión. Se non hai máis robo, se levanta a sesión. No, señor. Conteste xa a pregunta que le iba a hacer. Señor, tranquilidad, usted vai a ter toda a documentación por escrito. Se levanta a sesión. Se levanta a sesión. Tranquilidad, tranquilidad. Que dicen, xa lle contestei. Xa lle contestei, señor Millán. Se levanta a sesión. Se levanta a sesión. Pero deixa de facer a pregunta. Xa fixo usted. Pero que non a facer igual. Se levanta tranquilo. Vamos a facer igual. Quedamos calmados. A pregunta é a seguinte. Contesta. Xa já fixen ademais outro día. Por favor. Levanta a sesión. A ver, pois farei ainda que se sexa. Haga usted por escrito. Pero se podo facer ahora no secretario. Tranquilidad, tranquilidad. A pregunta é xa xa fixen outro día. Por favor, señor Millán, eu diría pasar, porque é o que máis importa os vecinos, pasar a votación. Vamos a, todo o mundo tuvo oportunidade de falar, vamos a pasar a votación e despois da votación diga usted o que queira. O que lle importa aos vecinos é que acabemos con dividir Moaña. Entón vamos a pasar a votación. Pasamos a votación, que é o que lle importa aos vecinos. E despois faz usted o que queira. Por favor, vamos a pasar a votación da moción presentada por los vecinos